A veleza dos mellores cabalos de España comenzarán a trotar esta fin de semana no pazo de feiras e congresos de Lugo. Equigal 2018 arranca con poderío. Desde o venres e ata o domingo celebrarase a terceira edición do concurso nacional de salto de dous estrelas e o de ponis. En aquí quero facer unha, unha mención especial a Federico eh, Pérez Lago que o que realmente eh, fai posible que esas pistas extremadamente... Eh, felicitadas por todos os especialistas no mundo ecuestre, señan unha realidade no pazo de feiras. Deputación e concello son os principais impulsores desta cita que reunirá a milleiros de afeccionados o mundo cabalar na capital luguesa. Estamos a falar xa dunha cita, unha feira consolidada, que ademais non porque vaya xa solo na undécima edición, sino polo número de, de persoas que pasan pois, cada ano a visitalas. Estamos a falar de pois, máis de 10.000 persoas que pasaron durante o ano pasado en esos días, e polo tanto, pois, unha cita importante. E é que a organización estima que o retorno económico é de 13 euros por cada euro invertido polas institucións colaboradoras. Esa é a implicación da Administración Pública. Creer un evento que de outra maneira, non viría a Lugo, porque sería inviable trasladálo a Lugo, pero, ademais, facelo accesible a todo o mundo. Accesible, ademais, con unha connotación moi xenerosa, moi altruista. Porque nesta nova edición os cartos recadados teñen componente solidario. Lo que se consiga el primer día eh, va a fondos para, para que Fudace poda seguir súa actividade de daño cerebral. A segunda fase de concursos terán lugar a seguinte fin de semana do 24 ou 27 de maio co agardado certame de pura raza española. Un concurso valedero para o Campeonato do Mundo, Campeonato do Mundo que se celebra todos os anos en SICAB, en Sevilla, e que realmente pois, bueno, pois estamos entre os cinco certames máis importantes de, de España, e falar de PR, falar de España, falar do mundo. E a gran novidade este ano, un concurso de pura raza árabe, un salón de categoría excepto, obviamente, a Horse Weekend, a Semana de, de Madrid, estaríamos falando do certame máis completo que existe, porque non hai certames que con aglutinen un concurso de saltos, unha, un PR nacional, valedero porque non é todo o mundo, é un PRA eh, con esta, desta de magnitude. Con espectáculos e un espazo para os máis pequenos, con zona de xogos e a posibilidade de, de montar en poni. Solidariedade, ocio e beleza competitiva o máximo expoñente fusionanse neste evento que converte a Lugo estes días no epicentro mundial equino.